Luz verde é unha importante medida destinada a impulsar a conciliación da vida laboral e familiar no ámbito dos autónomos, un dos colectivos que, sin dúbida, sufriu con maior profundidade a crise económica. Os autónomos galegos disporán dunha axuda para contratar durante 16 semanas máis a un traballador que cubra a baixa por maternidade ou paternidade. Sumada a bonificación que achega xa o Goberno Central, os autónomos galegos disporán de apoios para a conciliación durante 32 semanas, 16 financiadas polo Goberno Central e 16 financiadas polo Goberno Autonómico. Por lo tanto, terán unha axuda para contratar a persona que o sustitúa durante 8 meses. Esta medida cobre o 100% da cota empresarial da Seguridade Social para o traballador contratado e aproximadamente ten un custe en favor de cada autónomo de 2.000 euros que financiará a comunidade autónoma.